Nos últimos 5 anos en Galicia duplicouse a produción de ovos campeiros e as empresas do sector seguen acometendo fortes procesos de expansión. Fano con vistas a cubrir o oco que contan que vai haber cando se aplique en España a normativa comunitaria que proíbe a produción en gaiola. Estas galiñas son campeiras, aínda que este verán pasan máis tempo do habitual picoteando dentro, porque malia ter sempre as portas abertas, non queren saír nas horas de calor. Hai 30 anos que esta granxa de Melide empezou con este modo de produción en aberto por daquela casi inexistente a nivel industrial. Empezamos a probar con 500 galiñas e de repente iba moi ben, e ese mismo ano xa puxemos 20.000. E aí foi seguir crecendo ata agora. Temos como 20 centros de produción e estamos nunhas 20.000 docenas diarias. Para o ovo campeiro é unha produción importante. Despois de 2 décadas producindo para outras empresas, en 2017 iniciaron unha grande expansión e constituíronse en marca propia, o ovo da Aboa. Iso supuxo tamén un forte cambio tecnolóxico, sobre todo no proceso de clasificación e envasado. Robotizamos totalmente o centro, aplicamos inteligencia artificial en todos os procesos de control de calidad. Incluso temos un aparato que fai unha ecografía a cada ovo para que ni siquiera unha mancha que leva por dentro, a veces que levan os ovos por dentro, ultrasonidos para recorrer a capa do ovo para que non leve fisuras ni microfisuras. O desta empresa é un exemplo do auxe que está a vivir a produción de ovo campeiro en Galicia, sobre todo nas terras de Melide e as comarcas lindeiras. Entre Arzúa, Boimorto, Palas, Melide, pois eu non quero exagerar, pero a mellor 1 millón de galiñas campeiras hai aí, nesa zona. Contan con que a expansión deste modo de produción vai seguir sendo moi grande nos próximos anos para sustituir os ovos das galiñas de gaiola, que terán que deixar de producirse definitivamente en España para adaptarse á normativa europea. Ademais, os consumidores tamén incentivan o proceso porque valoran cada vez máis o plus que ofrece a crianza campeira. Nos damos unha alimentación totalmente natural, cando o ovo campeiro é millo, cebada e soxa, vale? Entonces, o que pican na terra, os minerales, a erva, o sol, que aporta moita vitamina D, bueno, faino moi diferente. Para poñer en valor esa diferenza que ven da natureza e para o que compre din esta tecnoloxía que en algunhas fases está a ser desenvolvida á demanda das propias explotacións en centros de procesamento como este. O ovo pono a galiña, pero despois detrás do ovo hai toda esta tecnoloxía que está vendo aquí que é a que realmente dá un produto de calidade cando chega ao mercado.